Tres novos equipos incorporábanse en 1966 ao Campeonato de Liga Zona de Arteixo: o Atlético Vilarrodís, o Clube do Mar de Caión e o Laracha. Coa inscrición do Vilarrodís, Arteixo convertíase no Concello de España, exceptuando as capitais de provincia, que máis equipos federados tiñan naquel entón, sumando ata un total de 12. Aqueles eran días nos que o Catuxa incrementaría notablemente a súa masa social, feito que axudaba, coas cotas que pagaban mensual ou anualmente os seus socios e socias, a cubrir os gastos da entidade, que tamén se financiaba coas recadacións que se facían nos partidos que o clube disputaba como local. Cousas así que se facían aquí, que era unha pasada o que facían aquí. E depois a xente coloraba moitísimo aquí, o equipo. No, home, na temporada 75-76 tiña 120 socios, o Catuxa. E había xente que pagaba 200 pelas, naqueles tempos. Despois había os de 5 pesetas ao mes, había os que daban 100. Non tiñas unha... Porque, claro, había xente que non podía pagar. Había xente que pagaba 3 pesetas, ou mellor ao mes, ou por aí. Pero xa che digo, 120 socios, había. O clube, pois, a través dos socios non había outra cousa. E despois, as directivas, pois, cando facían festa non chegaban os cartos, pois, repartíanse, iban as cotis. Se non chegaban os cartos, poñían. Cando se facían festa era así. Antes que se cobraba no campo, para entrar para dentro do campo. A xente non entraba gratis no campo, había que pagar unha entrada, hai un recibo. 3 pesos ou 5, unha coisa sempre chegou a pagar. Claro, era para o clube. Facía falta para comprar cousas, para comprar botas, para comprar todo. Mais, a pesar da boa marcha económica da entidade, o equipamento dos seus xogadores era outro cantar, especialmente as botas, que en pouco ou nada se asemellaban ás que utilizaban os seus ídolos, uns futbolistas profesionais que, curiosamente, tamén se podían ver con certa frecuencia na grande pantalla ao participar, naquela época, en longametraxes ambientadas no mundo do fútbol. Daquela non era como agora, que agora compran as botas aos rapaces, daquela eran do club. Entonces, un día xogabas con unhas, outro día xogabas con... A que collías? O sea, ti ibas a collir a mellor, e o outro tiña que joderse. Despois, sí, despois ao final, cada un levaba as súas botas para a casa, levaba, se as rompía, levaba ao zapateiro, entendes? Pero ao principio corría o club con todo. O que chamaban Pataca, o tío dese que tiña o bar ali abaixo, o uruguaxo, ese, que se digo ali, e unha vez xogando un partido contra o Pastoriza, fixo os tocos o toqueiro de Lañas, con pau e partía unhas botas de verdade. Joder, pero... metíalle la plantilla, barríalle los pesos de... barríalle los pesos de... Joder, pero este tipo con que xoga, xogaba con tocos, meu. E daba yo o balón, era un balón da Malloa, e daba yo de punteiro ao balón, aquilo era como, parecía un misil o balón, Pero claro, naqueles campos eran partidos que se empataban 8, se empataban a 7, se empataban a 6, unha cousa tremenda, Chegábamos ao vestuario e claro, había ao principio, últimamente, había un baúl de mimbre. E iso, entonces iba a roupa e eso, e despois as botas iban nun saco. E chegaban ao vestuario e vaciábase o que é o saco e despois cada un collía o que lle parecía. As botas moitas sin tacos, que ao mellor quería frenar, se iba as partidas en patins, partidas que iba, bueno... Espinilleras eu xa non usei espinilleras nunca. Porque non sabía. Medias rotas e os calcetins. É o que había, Pero daquela... Entendes? Ás veces o couso do taco ainda te lastimaba por debaixo. E as puntas, que moita bota tiñan puntas que poñelas en trabas, poñes un calcetín e unha media por riba, e poñelas as botas, pero ao mellor levabas un pouco andando xogando con elas, sentías pinchazos, e que pasa aquí, e que eran puntas. Botas do taco daquela aquí non había. Bueno, sí, hombre, eso é o que pasaba, pero a nós eso non nos importaba. Nós queríamos echar o domingo para ir para... Anque ser descalzo. É case non sei, eu te digo, eu case non comía xa para... porque era a diversión que tiñamos.